que me mandan WhatsApp dicindo que non pode. Pois boa tarde, noite. Damos comenzo á sesión ordinaria do pleno de hoxe de 23 de febreiro de 2017. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do pleno do día 26 de xaneiro. Algúnha manifestación? Entendémola aprobada por unanimidade. O segundo punto é dar conta do informe sobre o cumprimento da Lei de Medidas de Loita contra a Morosidade correspondente ao cuarto trimestre. Damos conta. O terceiro punto é dar conta do informe da avaliación do cumprimento de obxectivos que contempla a Lei Orgánica 2/2012, suministro de información correspondente ao cuarto trimestre 2016. Damos conta. O cuarto punto é o Plan Provincial de Cooperación a Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS-Plus 2017, acordos que procedan. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos Xerais dictaminou favorablemente en xuntanza do 20 de febreiro de 2017 e propón ao Pleno a seguinte proposta de acordo. Vista circular da Deputación Provincial da Coruña relativa á comunicación da aprobación das bases reguladoras do Programa Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal 2017 do 1 de decembro de 2016 e as bases do devandito plan publicadas no Boletín Oficial da Provincia número 226 do 29 de novembro, visto que na devandita circular comunícase a asignación do POS-Plus 2017 ao Concello de Bergondo por un importe de 588.344,88 euros, propónse ao Pleno prioritamente da Comisión Informativa da adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS-Plus 2017 da Deputación Provincial, cusas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega e préstamo provincial asignado aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo a achega provincial 2017, achega provincial 2016 e préstamo provincial. Financiamento de pago a proveedores, a checa provincial 2016 aplicado ao financiamento de pago a proveedores, 0, e a checa provincial 2017 aplicado ao mesmo fin, 0. Financiamento en gasto corrente, a checa provincial 2017 aplicado ao financiamento de gasto corrente, 258.394,71 euros. Todo con cargo a Deputación. Financiamento de investimentos. A checa provincial 2016. Investimentos financieramente sostibles. Denominación do investimento. Mellora de camiños con aglomerado asfáltico nas parroquias de Bergondo, Babío, Ouces e Moruxo. Co seguinte desglose de financiación. Deputación 159.012,13 euros. Concello 234.357,44 euros. Orzamento total 393.369,57 euros. Aprobar o proxecto de obra incluído no POS-Plus 2017 que se relaciona nesta táboa. Ben, o resumo total, que recolle os subtotais, se pide a Deputación para gasto corrente con cargo a chega 2017 258.394,71 euros. O Concello aporta 6.605,29, o que fan un total de 265.000 euros. A chega de 2016 para investimentos a Deputación 159.012,13 euros, a chega do Concello 234.357,44 euros, a chega total 393.369,57 euros. Os totais son con cargo a Deputación 417.406,84 euros, con cargo fondos do Concello 240.962,73 euros, un total de 658.369,57 euros. Segundo, aprobar o plan complementario do ano 2017 no que se incluen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican e aprobar o correspondente proxecto. Denominación de investimento, mellora do viario con aglomerado asfáltico no polígono industrial de Bergondo. Orzamento total 135.392,3 euros. Terceiro, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución das obras e está en trámite de resolver o relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Cuarto, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal de 2017 os fondos necesarios para facer fronte á chega municipal dos investimentos incluídos na anualidade de 2017. Quinto, solicitar a Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello de contratación, execución das obras ou suministros incluídos no plan que se tendrá aceptada se esta se produce efectivamente. Sexto, declarar que o Concello non solicitou nin
percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento de distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achegarás o detalle de cada unha delas, acreditándose que a suma total non supera o 100% do seu importe. Sétimo, autorizas a Deputación Provincial da Coruña obter as certificacións da Axencia Estatal da Administración Tributaria da Tesorería e Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está corrente nas súas obrigas tributarias e Seguridade Social. Oitavo, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Explicamos outro día na comisión informativa o porqué da achega para financiar con gasto corrente nesta cantidade, en 258.000, e a proposta de inversión tamén en 393.000 euros, justificando pois en que non era opós as bases tradicionais, as bases ás que estábamos acostumbrados ata día de hoxe, senón que cambia bastante a filosofía do plan, é un plan dinámico, un plan diferente, en donde se dá moita máis liberdade aos concellos. Por lo tanto, no seu día, cando xa fixemos a proposta de orzamento, xa tiñamos en conta esta posibilidade que as inversións se fixeran con cargo a investimento propio, con recursos propios. Por lo tanto, o que justificaremos será con gasto corrente a unha boa parte que sería correspondente ao POS tradicional, e a parte que ven da chega do 2016 e que ten que ser, entre outras cousas, con obras financieramente sostibles, xa non pode ser con gastos ou outro tipo de tampouco de obras ou investimentos, pois aí é onde se propón unha obra de asfaltado de 15 camiños en aglomerado que supoñen aproximadamente cerca de 8 kilómetros. Especificar que son camiños que a día de hoxe, algúns teñen unha dificultade seria, sufriron obras importantes durante todo este tempo. Me refiro sobre todo aos que están na zona de Moruxo e aos que están na zona tamén de Ouces, en Cangas, Silvoso, na Lagoa e demais. E, polo tanto, o criterio de que a maior parte dos camiños que sean estructurantes e que vayan e que conten xa a día de hoxe con todos os servicios, pois que sean en aglomerado. Iso significa que, como se está facendo últimamente unha campaña informando a xente de que ten que facer a solicitude da acometida de saneamiento, de feito, nos están chegando moitas solicitudes, pois para facer nos vai a chegar un tempo todavía, porque ten que vir a autorización da Diputación para poder facer o inicio da contratación, igual que temos que ter as autorizacións de outros organismos, as autorizacións sectoriais. Polo tanto, durante este tempo, que aínda non podemos iniciar a contratación e aínda iniciándoa, pois, lógicamente, é cando convén, e así temos informado tanto os veciños e a empresa concesionaria de auga e saneamiento que se fagan todas esas acometidas, para que unha vez que o camiño este asfaltado non haxa que estar levantando de novo. Propoñemos como plan complementario un asfaltado no polígono, que eu explicaba o outro día, que este ano este plan que é dinámico e que vai a ter durante o exercicio a previsión a que teña máis fondos, que se lle incorporen máis fondos, pois que se poida executar algún plan complementario, xa digo, e que se non vemos que non é este, pois probablemente fagamos algún cambio. E o digo porque xusto esta semana saliu a subvención de parques empresariales, co cal teremos que ver que se axusta máis a cada unha das axudas e probablemente sexa máis interesante poder facer un cambio no plan complementario para cando saia esa bolsa de eses remanentes da Diputación a cometer algún outro tipo de obra que, lóxicamente, terá que vir ao Pleno para así mandar esa modificación si é que ao final se fai. Ten a palabra a concelleira non escrita. Sí, bueno, yo también lo comentábamos el otro día en la comisión, que lo que siempre le echaba en cara era que se destinaran estos recursos a gasto corriente. Una vez usted explicó la razón del por qué destinarlo a gasto corriente, pues bueno, me quedó más o menos claro. Pero lo que sí he hecho en falta, yo no digo que estos 15 caminos no esté bien, porque seguro que son caminos que todos hemos demandado en algún momento de nuestra vida, pero bueno, he hecho en falta, como siempre, el diálogo y que a lo mejor, antes de hacer los proyectos referentes a estas obras,
bueno, pues tuviese en cuenta también a la oposición. Pues invito, todavía estamos elaborando un plan para asfaltar camiños en regas, son camiños que non son estruturantes, son camiños que non teñen os servicios como teñen estes, e, bueno, pues os pasaremos entonces previamente para que fagan algunha aportación se así tamén o consideran. Gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Bien, pues nosotros creemos que é necesario, estamos de acordo. Ten a palabra a voceira de Veciños de Bergondo. Sí, outro día na comisión informativa tamén nos explicaba usted que con este plan que saca a Diputación desaparecen outro tipo de subvenciones, desaparece cultura e deportes, desaparece turismo, desaparece servicios sociales, tanto actividad como inversión. ¿Qué va a hacer el Ayuntamiento? ¿Va a asumir entonces este tipo de subvenciones que las entidades solicitaban también y que el propio Ayuntamiento las pedía a la Diputación? ¿Las que pedía el Ayuntamiento a la Diputación, qué va a hacer? Está vostede mezclando unha No, cuestión me coa refiero a outra. las del Ayuntamiento. Claro, as das entidades non teñen nada que Claro, ver co... claro, eso las non da- non teñen eso nada sigue que ver. existiendo. De feito, a Diputación as subvencións a entidades as sigue mantendo. As que desaparecen son as subvencións aos concellos para ese tipo, esas que vostede comentou. Por qué? Porque esas cantidades se engloban na cantidade do POS. De feito, eu lles comentaba outro día que a cantidade que se lles asignaría tradicionalmente ao Concello de Bergondo pola parte correspondente ao POS serían 190.000 euros, que era o que tradicionalmente se viña dando, e este ano son 258.000. Por qué? Porque está englobado precisamente todo isto. Isto dá unha maior autonomía de tal forma que os concellos decidan de por sí en que queren invertir, en que queren gastar. Vale, pois xa digo, é un cambio de concepto. Nos no propio orzamento tivemos en conta investimentos deportivos financiados con recursos propios, investimentos culturais que outras veces iban financiados con recursos alleos e esta vez van ir financiados con recursos propios, e o mesmo pasa coa actividade tanto cultural, deportiva, de promoción turística. Ademais, todo eso se vai a financiar con recursos propios na parte de investimento. Claro, o que pasa que, bueno, é un cambio en donde as cantidades viñan definidas especificamente para iso. Eso ocasionaba tamén unha tramitación de expedientes laboriosa por cada un de todos estes expedientes por cada unha dos concellos da provincia. Pois imagínese, de feito, así era que moitas veces se nos comunicaba, bueno, pois xa con un certo ao mellor incluso retraso, non, para poder despois executalo. Desta forma, o que sabemos é os cartos dos que vai a dispoñer o concello a primeiros de ano. Xa non temos que esperar pois ao mes de agosto para saber exactamente canto nos dan pois para poñer uns paneles informativos. Non, nós somos libres de decidir en que vamos a invertir o global que nos dá a Diputación. E podemos decidilo, ben invertilo en turismo, ou este ano en turismo non, por poñer un exemplo, e invertilo máis en deporte, e para o ano en deporte non, e invertilo máis en turismo. É dicir, o que nos dan é a bolsa en conxunto de cartos, e nos dá a liberdade aos concellos para decidir en que se invirte e en que se gasta. Non desaparecen todas as liñas de subvencións. Se mantén limpeza de praias, se mantén unha subvención para animadores culturales, é dicir, algunhas si se manteñen, porque algunhas son moi específicas e non as teñen todos os concellos. Pero esta liña de subvencións que vostede comentou, que as teñen as que concurren todos os concellos da provincia, pois sí que son as que se eliminaron. Non van a sair, non as van a convocar. Entonces, que el Ayuntamiento va a soportar con fondos propios toda la idea que tenga en estas materias. Claro, por eso, porque o que ao final é cambiar, digamos, de un lado para outro, e entonces, claro, estamos financiando con recursos propios, pero por qué? Pero que nos están dando esa bolsa en global. O sea, ven sendo o mismo, pero tendo máis liberdade a hora de escoller en que se gasta ese global que se nos dá. Incluso obligando a outros concellos, non é o noso caso, a facer pago a provedores no caso de que teñan débedas con provedores recurrentes. Se lles obliga tamén a que primeiro saneen as súas contas. Bueno, non é o noso caso, e aí ven que nese apartado vai cero, non? Pero, bueno, que podería tamén darse o caso. Ten a palabra o voceiro de León. Sí, ben, xa se apuntaron varios criterios a hora de explicar a elección destes camiños. Por unha parte, a idea de atender aquelas zonas que nestes últimos anos soportaron un maior castigo, entre comillas, en obras, e que hai que repoñer de alguma maneira. Referímonos claramente a Moruxo, a unha parte de Moruxo e a Ouces.
Cangas, principalmente, e a Fragachá. Respecto a este tema da Fragachá que estou comentando agora, aquí non ven incluído, neste proxecto non ven incluído a Fragachá nin os camiños, parte dos camiños que derivan na Fragachá, porque se está facendo un proxecto, chamaremos especial, no sentido de que se quere, a parte de aglomerar, tamén, bueno, dar un tratamento ao entorno desa praza un poquinho máis, que vai un poquinho máis ao lado do simple aglomerado, non? Protexer un pouco o cruceiro, darlle un aire diferente àquilo, non? Pero tamén se traerá no seu momento a pleno. Despois apuntabas o tema das regas. O criterio ou a condición principal será que os camiños vayan aglomerado, pero xa se apuntou que os camiños que non sexan estructurantes, ou o principal condicionante, pois poñamos o exemplo da parroquia de Lubre, mentras non poidamos conectar a parroquia ao saneamento, pois non parece aconsellable que metamos os camiños en aglomerado, camiños que teremos que romper se queremos facer despois acometidas e demais, non? Eso vale tamén para outros camiños que podan estar nas mesmas condicións. É dicir, criterio xeral, a maioría en aglomerado. Criterios particulares, regas donde non haxa aínda todos os servicios, ou en camiños que non sexan estructurantes ou onde non haxa casas, por exemplo. Nada máis que apuntar. Ben, por tanto, votos a favor da proposta. Ben, enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade a proposta do POS. O punto número 5 é a modificación da ordenanza reguladora do precio público pola prestación de actividades culturais, deportivas, educativas e de servicios sociais. A Comisión Informativa ditamina favorablemente por maioría e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Unha vez que foi vista a necesidade de modificar a presente ordenanza coas propostas recollidas dende as Concellerías de Ensino, Cultura e Deportes e Benestar Social, nos termos que establece nos seus artigos 15 seguintes o Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, e tras ver o informe da interventora municipal en consonancia coa documentación que integra o expediente, propónse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar provisionalmente a modificación da ordenanza reguladora do prezo público pola prestación de actividades culturais e deportivas, educativas e de servizos sociais, cuxo texto modificado queda como segue recollido íntegramente no punto primeiro da proposta. Segundo, expoñer ao público o presente acordo mediante anuncios no tabuleiro de editos da Corporación e no Boletín Oficial da Provincia polo prazo de 30 días hábiles que contarán a partir do seguinte a da publicación no Boletín Oficial da Provincia para que os interesados poidan examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. As reclamacións presentadas serán resoltas polo Pleno da Corporación e de non existir entenderase definitivamente aprobado o acordo provisional, debendo proceder en todo caso a publicación no Boletín Oficial da Provincia do acordo definitivo e do texto íntegro da ordenanza, se que entre en vigor ata que transcurra o prazo de 15 días hábiles establecido no artigo 65.2 da Lei de Bases de Réxime Local en aplicación do artigo 72 do citado texto legal. Ben, facemos basicamente a modificación, como comentábamos o outro día, para adecuala pois, ás necesidades e actividades actuais ou ben, no caso sobre todo de cultura, en donde se fai unha maior precisión das actividades e en donde se ofrece a posibilidade de incluirse nunha actividade unha vez iniciado o curso, eso sí, bueno, pagando lóxicamente o trimestre completo, pero que era unha demanda que tiñamos últimamente. E despois, na parte dos servicios sociales, adaptando eses precios, pois tamén as novas, en algún caso, novas actividades que saen no prego que está ahora mismo en licitación, e adecuando non solamente as actividades, sino incluso tamén os horarios. E, polo tanto, sin variar, xa digo, pois os precios existentes, é unha adecuación do que xa existe e incorporando, sí, tamén, pois, exemplo, nas actividades de servicios sociais, as saídas socioeducativas de fin de semana que non tiñan un precio, pois se pon un precio, e igualmente se adecuan tamén os precios dos roteiros saudables que antes estaban a 15 e pasan a 10 euros. Ten a palabra a concelleira non escrita. Bueno, nada, yo el otro día
hacía mención a que no me parecía adecuado que en las salidas socioculturales de fin de semana hubiese reducciones en precios, porque, a ver, sí que hay otras actividades que realmente no hay reducciones. El encuentro para mayores, en concreto, no hay ningún tipo de reducción. No sé por qué en una salida socioeducativa de fin de semana no me parece ni imprescindible ni absolutamente necesaria. Es la única parte que no comparto de esta modificación de la ordenanza. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Hola, buenas tardes. Pediros disculpas porque por motivos de incompatibilidad de horario pues me era imposible estar aquí a las 8:30. En cuanto a la modificación de esta ordenanza, pues nosotros hay determinadas cosas con las que no estamos a favor. Un punto que sí que ya lo hemos hablado en la comisión es el tema del encuentro de mayores, que están pagando pues actualmente 10 euros y consideramos que ese precio pues debería ir según unas condiciones económicas y unos recursos. Por otra parte, yo el año pasado pues fui a esa comida y descubrí que los concejales pues no pagamos absolutamente nada por acudir. Y creo que sería bueno que nosotros paguemos lo mismo que la gente que va, porque no somos ni VIPs ni somos especiales. Por otra parte, en cuanto al tema de los descuentos, de ese 50% que se aplicaría en determinados casos, pues los voluntarios tienen un 50% de descuento, que es cierto que hacen un labor en el Ayuntamiento de Bergondo que creo que es impecable, pero también es cierto que normalmente la gente que realiza voluntariado no suele recibir nada a cambio, que puede ser que en determinadas actividades es normal que lo puedan tener, pero en el caso de fines de semana el hotel quedaría reducido a 75 euros y en cambio aquellas personas que quieran participar en otro tipo de actividades como pueda ser la Liga de Fútbol Sala, aunque estén todas las personas en paro, tendrían que pagar los 325 euros que cuesta. Yo considero que eso es un poco ilógico. Además de que hay pocas novedades, es cierto, como bien usted ha dicho, en esta modificación, pero que no se aproveche pues, para regular esas actividades que tengan ese descuento, pues eso no es bueno. Se debería regular tanto eso como tener en cuenta los recursos económicos de esas personas para poder optar a los descuentos. Entendemos también que es cierto que en algunas ocasiones pues, se puede generar exclusión social, sobre todo en tema de niños o niñas a la hora de ir o no ir a determinadas actividades, pero esa exclusión social no ocurre lo mismo con personas que son más mayores, es decir, por ir a bolillos, a pintura o grafite o a baile o no ir no se va a generar exclusión social. Una persona puede decir que está inscrita al paro, yo estoy inscrita al paro porque para acceder pues, a determinadas ayudas, como puede ser garantía juvenil, y no por eso tienes que estar en una situación económica pues mala. Por eso consideramos que el informe social debería necesitarse pues, en la mayoría de los casos. Por tanto, nuestro voto va a ser la abstención. Si, só unha cuestión, efectivamente non son vostedes especiais, nin moito menos, ni tampouco somos nós. No resto non entro tampouco a valorar, é unha cuestión de protocolo que efectivamente pois, é unha tradición neste Concello. Non a fai a vostede tampouco máis especial o feito de que queira pagar. Ten a palabra a voceira de Veciños de Bergondo. Pues si me permite, yo también me voy a unir a esa petición del Partido Popular. Me parece absolutamente correcta y que una motivación de protocolo no tiene por qué evitar que podamos efectivamente modificar en este sentido, ya que ustedes proponen modificar la ordenanza en este caso porque, como bien ha dicho, tienen previsto sacar la licitación de un pliego para que las empresas se adecúen a él y hagan sus ofertas y salgan seleccionadas para realizar las actividades que aquí se encuentran, pues de la misma manera que usted propone esta modificación, pues también se puede interesar a este cambio, que todos los que asistamos a ese encuentro de mayores colaboremos en la misma medida, nada más. El menú, desde luego, creo que es mucho más elevado, a 10 euros, y no creo que nadie de los que estamos aquí le suponga ningún problema abonarlos. No creo que las razones de protocolo puedan impedir ese cambio. En el resto, en la comisión informativa se votó a abstención y en este caso se va a mantener. Ben, a ordenanza non se modifica para que as empresas presenten as ofertas. Ten vostede un lío tremendo. No, é que unha modificación o que regula é o precio, señora concelleira, e o que estamos é precisamente adecuando a oferta que saliu no prego, adecuando precisamente os precios, precisamente esas actividades. Non modificamos a ordenanza para que as empresas poidan presentar unha oferta.
xa digo, me parece que a vostede que mezcla unha cousa con outra, ou non me entendeu, ou mellor non me expliquei. O que lle dixen foi que hai unha maior concreción nuns casos e que noutros hai que adecuar unha ordenanza. Por qué? Porque van a salir actividades que non están previstas o pago. O pago non ten nada que ver. As empresas van a licitar igualmente e vostedes van a vir á mesa de contratación incluso cando a ordenanza non teña todavía entrado en vigor. Me parece que é unha cuestión simplemente tamén de tramitación que debería quedar bastante clara. Bien, pero entonces yo le pregunto otra cosa. Si no estuviera en trámite la licitación y el pliego de condiciones no estuviera para salir a tramitación a contratación, ¿usted haría esta modificación de la ordenanza? Neses términos non, pero que lle estou dicindo, pero é unha cuestión ao mellor de linguaxe, pero que non se modifica a ordenanza para que as empresas presenten as súas ofertas. Para que cuando las presenten sepan a que non ten nada que ver. Bien, As empresas presentarán as súas ofertas simplemente adecuados ao Al pliego que xa está en licitación, nada máis. Os veciños, cando se inscriban nesas actividades, terán que pagar cunha ordenanza que está en vigor. E se podería dar o caso de que se inscribira nunha actividade que non ten un precio regulado. Pero es que ya no hablamos solo de precio. Usted el otro día habló también que se está adecuando a la realidad. Hay actividades que ya nos van, como los bailes de las personas mayores, que me dijo que no tenían éxito y por tanto se eliminaban, que ya no se iban a hacer. Entonces, también pues se eliminan con más tiempo, de 1 hora, hora y media. Eso sí. Entonces esas actividades las regula usted en la ordenanza y después, independientemente del precio, las empresas que quieran llevar a cabo y que entren en esa contratación tendrán que adecuar esas actividades que haya en la ordenanza. No, é que sigue vos tendo... As empresas non se adecúan á ordenanza. Son temas completamente diferentes. As empresas o que teñen é que cumplir co pliego realmente que saliu en licitación. E o pliego está en licitación a día de hoxe. Poden vostedes velo. De feito, hasta cando hai para presentar oferta? Hasta o 7 de marzo teñen para presentar as ofertas. E teñen que cumplir o que pon no pliego, realmente o que se pon aí. Isto é exclusivamente unha cuestión entre veciños e concello. A empresa lle dá igual o que nos vayamos a cobrar por unha actividade ou por outra. Non entra para nada. Por eso que, xa digo, teñen relación unha cuestión coa outra, ten a relación para nós, porque nós o que temos que adecuar unha realidade para que o día de mañán alguén que se inscriba teñamos unha base para poder cobrarlle unha actividade, pero non ten nada que ver con que as empresas fagan as súas propostas. Que se non estuveramos facendo un pliego novo con actividades novas, non estaríamos modificando a ordenanza? Para que? Únicamente para modificar os precios, porque ao mellor xa había que modificar tamén os precios, que podía ser perfectamente. Podíamos estar adecuando, subindo ou baixando precios, podría ser. Pero, bueno, non adecuando ao mellor as actividades. Simplemente iso. Bueno, e me reafirmo na cuestión de protocolo, porque hai cuestións nas que a veces un se vai, pois efectivamente, por 10 euros, 15 euros, ou por lo que sea, e non por eso somos ni máis buenos ni nada. Aconsello que se cada un quere ser dadivoso, que o faga tamén con outro tipo de cuestións. Non poñemos en dúbida cando hai algún... E menos neste concello, onde prácticamente a día de hoxe xa non hai ningún tipo de cuestión relacionada co protocolo, non temos ni los pinchos, ni los vinos, ni non sei que, e demais, prácticamente inexistente. Por lo tanto, xa digo, non fagamos tampouco unha demagoxia barata nese caso. Ten a palabra o voceiro de Anova. O noso voto vai ser afirmativo. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? O punto número 6 é a moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á distribución de recursos da Xunta de Galicia aos concellos con criterios obxectivos e transparentes. Se me permiten, darei eu lectura, xa que é unha cuestión relacionada tamén co POS e tamén antes o estuve en e xa expliquei a parte, expliquei tamén na proposta do Concello. Ben, o Plan Único de Concellos, o POS 2017, POS Plus 2017, aprobado pola Diputación da Coruña no pleno de 25 de novembro de 2016, é un modelo singular de cooperación entre a Diputación e os concellos que, entre outros obxectivos, pretende mellorar e simplificar as fórmulas de cooperación cos concellos, facilitándolles a tarefa de elaboración do seu orzamento anual, ao contar cunha previsión firme na aportación provincial,
permitíndolle dar resposta a situacións e necesidades concretas en cada concello, simplificando ao mesmo tempo as tarefas administrativas, coa consecuente rebaixa na sobrecarga de traballo do persoal nos concellos. Compre destacar así mesmo que este plan de colaboración cos concellos contempla a distribución de fondos con criterios obxectivo, os criterios POS, uns criterios que suscitan un amplísimo e moi maioritario apoio entre os concellos da provincia. É, pois, un instrumento de cooperación que avanza claramente na transparencia do reparto dos fondos e que permite que os concellos teñan un marco referencial da achega total inicial da Deputación da Coruña, que por outra parte ten un carácter dinámico, xa que as propias bases do plan recollen a posibilidade de incrementar a súa dotación orzamentaria con cargo aos remanentes que se xeren ao longo do exercicio. O plan único afonda igualmente no concepto da autonomía local, posto que facilita aos concellos que destinen a achega provincial as prioridades municipais de cada concello. Outros aspectos positivos e innovadores a destacar do Plan Único da Diputación son: primeiro, non se exixe aos concellos o seu cofinanciamento, como si se lles exixen os plans finalistas que levan aparellado unha porcentaxe de endeudamento local, evitando con isto provocar que as administracións locais sigan aumentando as súas obrigas e a súa débeda. Segundo, que ofrece un mecanismo aos concellos en dificultades para sanear as súas contas públicas. E terceiro, que facilita que se rebaixen os períodos medios de pago ás empresas, o que evita que os concellos con graves problemas económicos se vexan no obriga de reducir servicios ou de subir taxas e impostos aos seus veciños e veciñas para poder facerlle fronte ao seu déficit ou débeda. Con este plan único de concellos, a Diputación da Coruña está a marcar un novo camiño para as administracións no ámbito de cooperación local. Só hai que salientar un dato comparativo. Mentras a Diputación destina inicialmente o plan único 74 millóns de euros para os 93 concellos da provincia, que ao final do exercicio 2017 prevese que poida alcanzar a cifra de 100 millóns, a Xunta de Galicia únicamente achega 120 millóns ao Fondo Local de Cooperación Local para os 313 concellos do país. Por todo o exposto anteriormente, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE solicita ao Pleno da Corporación do Concello de Bergonda a adopción do seguinte acordo: instar a Xunta de Galicia que siga os pasos da Diputación da Coruña, transferindo directamente ao Fondo de Cooperación Local os recursos que o Goberno galego destina aos concellos, actuando con transparencia e obxectividade no reparto de fondos da comunidade autónoma. Nosotros queremos presentar unha enmienda. Ben, pois, Paso a lectura. de lectura da enmenda. Vale, ben. Bueno, nos presentamos esta enmenda porque este modelo que presenta agora a Diputación, pois ben é certo que é un pouco ainda un experimento que vamos a empezar a probar, pero non se sabe como vai a sair. Entón paso a dar lectura. O Grupo Municipal do Partido Popular de Bergondo, conforme ao previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, presentalle ao Pleno Municipal a seguinte enmenda: para que o Goberno da Deputación da Coruña garanta que o Concello de Bergondo percibirá como mínimo a través do novo Plan Único os mesmos fondos que recibían coas liñas de subvención que existían con anterioridade. O Pleno da Deputación da Coruña, como ben dixo vostede antes, aprobou o mes pasado de novembro cos votos a favor do Goberno Municipal, Marea Atlántica, Compostela Aberta e a Alternativa dos Veciños e co voto en contra do Partido Popular, o Plan Único dos Concellos dotado con 74 millóns de euros. O novo programa unifica o Plan de Obras e Servizos, o Plan de Acción Social e o Plan de Aforro de Investimento e as 11 liñas de subvencións. Segundo o acordo plenario, o pos-2017 nutríase dos 24,2 millóns que a Deputación achegaba cada ano ao tradicional Plan de Obras e Servizos, así como os 8,3 millóns das liñas da Suda e dos 20 millóns de superávit que o organismo provincial prevé ter este ano e os 21,5 millóns que agora se dedican ao Plan de Aforro e Investimento. Ademais, tendo en conta que o Goberno provincial comprometeuse tamén a engadir como mínimo os 13 millóns de euros de remanente, co que igualaría a achega total dos plans do anterior Goberno. En consonancia con todo isto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Bergondo propón a consideración do Pleno Municipal da seguinte emenda: o punto 1 é que a Deputación da Coruña garanta que o Concello de Bergondo, como mínimo, non verá reducidos os ingresos que percibiu o ano pasado a través do Plan de Obras, Servizos e Plan de Acción Social e o Plan de Aforro e Investimentos, as 11 liñas de subvencións nos seguintes anos. Punto número 2, que a institución provincial comprométase a incluir na partida orzamentaria coa que arranca o Plan Único dos Concellos os remanentes de tesorería que se vayan xerando ao longo do exercicio económico do ano 2017. Esa sería a emenda simplemente para xerar ese compromiso. Ben, pois nós o que creemos é que con isto o Partido Popular está tratando de xerar
pois non sei se é o mellor un engano, pero si dende logo pois cambiar os números. O que está claro é que co plan deste ano, e eu lles pasarei ahora a dar as cantidades, se reparten os fondos dunha forma obxectiva. E son os criterios aprobados maioritariamente, que son os criterios, pois, eu dicía outro día, que serán os criterios que nos poden parecer ao mellor máis xustos ou menos xustos, pero son os criterios adoptados e aprobados por todos os grupos no seu día. O que pretende o Partido Popular é seguir ca mesma teima. Incluso, de feito, o Concello de Bergondo a día de hoxe lle aseguro que incluso lle convén. Que garantizamos con isto? Que independentemente de quen este gobernando, tanto na Diputación como nos concellos, o que se vai a repartir vai a ser sempre a cantidade que sea obxectiva e que ademais se coñeza xa a primeiros de ano. E lle poño os exemplos. Lóxicamente, o POS non, porque era unha cantidade fixa, pero despois, se a eso lle sumamos as cantidades recibidas en todas esas subvencións, no 2014 o Concello de Bergondo sumou 232.460 euros, no 2015 231.000, en cambio, ano pasado 280.000 euros. Que quere dicir isto? Que en función da cor política que este na Diputación da Coruña, pois así esas subvencións se reparten pois cun carácter máis subxectivo ou non. Polo tanto, nós o que pedimos é unha garantía para a continuidade. Realmente é saber que o que vamos a ter vai a ser sempre esa cantidade con eses criterios, que se disminuyen ao máximo posible as subvencións nominativas. E o mesmo lle pedimos á Xunta, que elimine a maior parte de subvencións que están saindo continuamente, que supoñen esa carga de traballo tremenda. Xa digo, algunhas non se poderán eliminar porque son subvencións con fondos europeos destinados a temas moi concretos, pero que se sume ao Fondo de Cooperación Local. Nos recibimos todos os anos tamén xa unha asignación no Fondo de Cooperación Local. Pois o que pedimos da Xunta é o mismo, que deixen tamén de tutelarnos, que nos digan para que nos van a dar os cartos ou para que non, porque ao mellor nos están dando para algo que non ten necesidade, para unha subvención para que o Concello non o necesita, e en cambio si o necesita para algunha outra. E iso é o que se solicita, que realmente o reparto dos fondos sexa con eses fondos, con eses criterios obxectivos. E, por certo, está garantido que vamos a ter máis que o ano pasado, e a día de hoxe é certo que non o hai, porque o remanente do exercicio anterior non se coñece todavía, non está pechado o exercicio, igual que non está pechado todavía no Concello de Bergondo, pero coas aportacións que se prevén a sumarlle a este plan único, o Concello de Bergondo xa vai a recibir máis do que recibiu o ano pasado e do que recibiu hai 2 anos, en total. Que esa é a cuestión. Entendemos perfectamente a súa posición, porque tamén é certo que a súa moción é partidista, e pareceme lóxico que defendan o seu partido. Pero nós aquí o único que pretendemos é que simplemente non se vexan reducidos os ingresos en anos posteriores e que se complementan a incluir esa partida orzamentaria de remanentes que no seu día dixeron que se iba a facer desa forma. Precisamente porque consideramos que isto non sabemos aínda como vai a sair, que pode ser un experimento que saia ben ou todo o contrario, que pase o contrario, que saia mal. Por eso traemos esta moción aquí para que a Deputación da Coruña garanta que o Concello de Bergondo teña, como dixen anteriormente, os mesmos ingresos e que se comprometa a incluir a partida orzamentaria dos remanentes. Ben, o único motivo realmente polo que ao final o Partido Popular está presentando isto é porque non queren unha vez máis que isto se vai a facer na Xunta. E me reitero, a maior parte de alcaldes do Partido Popular, excepto cando os chaman dende arriba, están de acordos con este plan porque poden realmente decidir en que van a invertir e en que non. Nos non estamos dicindo nin que estemos a favor nin en contra. É sabido que o voceiro do Partido Popular na Diputación di o plan é moi bo e o plan está moi ben, pero eu son do Partido Popular e o teño que criticar.
Pero eu non son a voceira do Partido Popular na No, Deputación. sei. E o único que estou intentando é que se garantan dúas cousas que considero E eu que tamén. son mínimas. E eu tamén estou precisamente intentando que se garanta que vayan a ser sempre os mesmos fondos independentemente da cor política que este gobernando, tanto na Diputación como na Xunta, ademais. Ben, votos sí, perdón, que xa me iba a votación. Hombre, como no, ten a palabra a concelleira non escrita. Gracias. Bueno, pues yo no voy a entrar en la guerra PP-PSOE porque no, pero bueno, yo me gustaría, primero muy mal por el Partido Popular porque no se nos ha entregado copia de la enmienda, ni siquiera podemos darle una vuelta a ver qué es lo que usted dijo, porque tampoco muy bien no se le entendió. Pero aparte de esto me gustaría que incluso la señora secretaria opinase al respecto, porque yo lo que no sé es cómo el Pleno del Ayuntamiento de Bergondo puede votar a favor o dictaminar unos acuerdos que ha de tomar la Diputación. Es que me parece una locura, primer punto. Y segundo punto, y ya volviendo a la moción presentada por el Partido Socialista, bueno, pues yo le digo lo mismo que le decía el otro día en la comisión informativa. Ojalá los criterios de subvenciones entre administraciones fuesen siempre los mismos. De esa manera, es verdad que se simplificaría el trabajo administrativo, el trabajo de los funcionarios. Pero también le decía el por qué esta moción es del PSOE y no de la FEGAN. Lo hablábamos porque si realmente tantos alcaldes están interesados en que esto se lleve a cabo, pues tendría muchísima más fuerza que esta moción partiese de la FEGAN. Y ustedes dicen y ustedes todos opinan pues que efectivamente esto se hace con unos criterios mucho más objetivos. Yo creo en este caso que, bueno, está por ver y que a lo mejor es muy precipitado hacer todos estos cambios y no esperar por lo menos este año a ver qué ocurre con estos repartos y si, bueno, si al final todos estamos tan contentos o más contentos que con el criterio anterior. Ben, ten a palabra a voceira de Veciños de Bergondo. Sí, lo mismo que le dije en la comisión. Esto es este año, ha comenzado, habrá que ver cómo sale. Habrá que ver al final del ejercicio, a cuando se cumplan las subvenciones, se apliquen, se invierta y después es un buen momento para hacerlo. Ten a palabra o voceiro de Anova. Si, nós temos clarísimo que cabe agardar que a Xunta chegue a tomar tamén nota de criterios que vayan por esta mesma liña. Ben, polo tanto, votase primeiro a emenda. Votos a favor da emenda. Votos a favor da... Votamos en contra da emenda. Claro, hai que Votos en contra da emenda. Abstencións. Votos a favor da proposta orixinal. Abstencións. Votos en contra. Ben, queda aprobada a moción presentada. O seguinte punto é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a modificación da ordenanza fiscal número 13 da taxa pola suministración de auga potable acometida a Rede Xeral de Abastecemento, Saneamento e Prestación do Servicio de Saneamento. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Gracias. La realidad social de Bergondo impide en algunas ocasiones que determinadas personas puedan hacer frente al gasto que supone realizar la acometida de la Red General de Abastecimiento y Saneamiento. El hecho de que el contexto social en los últimos años haya modificado hace que en algunos hogares sea la población envejecida la que sustenta a la familia. Esto da lugar a que las dificultades aumenten al encontrarse en muchas ocasiones con ancianos y ancianas con pensiones no contributivas asumiendo gastos básicos de subsistencia. En un ayuntamiento rural de población dispersa y envejecida, las quejas vecinales aumentan al no conocer que se puede hacer una reducción en el coste para aquellas personas que por diferentes motivos no son capaces de soportar este gasto.
Por eso consideramos importante que se tomen otras medidas no reflejadas en la ordenanza para así también conseguir que aumente el número de personas utilizando la red general de abastecimiento y saneamiento. De esta forma conseguiremos que al aumentar el número de acometidas realizadas también descienda el nivel de vertidos. Solicitamos la modificación del artículo 7 de la Ordenanza Fiscal número 13 de la tasa por la suministración de agua potable acometida a la red de abastecimiento y saneamiento y prestación de servicio de saneamiento y depuración de aguas residuales en relación con los criterios genéricos de capacidad económica, que viene a decir lo siguiente. As cotas tributarias indicadas no párrafo anterior e referidas ao apartado D aplicáraselle unha reducción do 50% no caso en que os contribuintes, persoas físicas que teñan escaseza de recursos económicos ou persoas xurídicas en ánimo de lucro ou con fins sociais ou benéficos, sempre así o acrediten un informe dos servicios sociais do Concello e previa solicitude individualizada en cada caso. Añadiendo lo siguiente, además de esta reducción de 50%, las personas contribuyentes con escasez de recursos podrán solicitar el fraccionamiento en plazos del pago de esa cuota, así como la moratoria del pago de 1 a 12 meses en función de unos criterios establecidos por el Departamento de Servicios Sociales. Enviar una carta informativa a toda la población de Bergondo para dar a conocer los recursos existentes para la reducción, aplazamiento y moratoria del coste de las cuotas tributarias. Nosotros presentamos esta moción porque en la ordenanza existente pues no aparece reflejada esa posibilidad que nosotros contemplamos en cuanto al fraccionamiento y a la moratoria. Por tanto, a veces cuando no aparece reflejado, pues se entiende que eso no exista al leerlo. Que existe una ley que contemple esto no quiere decir que la población del Ayuntamiento de Bergondo tenga que saberlo, ni siquiera que el propio Ayuntamiento esté aplicando esas medidas. Es más, ahora mismo no se está aplicando ni ese fraccionamiento ni esa moratoria. Esta modificación es muy simple porque solo se trata de añadir un párrafo. Se ha hecho pues ya con otro tipo de modificaciones en determinadas ordenanzas. Recordar que ahora mismo hoy acabamos de modificar una ordenanza de actividades donde no se han añadido demasiadas cosas, más que una actividad con hotel y fin de semana y la eliminación de unas fiestas baile. Yo solo voy a poner un ejemplo. Una acometida de abastecimiento pues podría costar sobre 360,42 o saneamiento 382,57, más después pues otros gastos que pueden derivar de esto. Una persona no contributiva en el año 2016 cobraba 367,90 euros. Creo que es un presupuesto bastante ajustado. Además, ahora mismo que estamos viviendo pues un problema bastante grave de vertidos, esto también podría dar lugar a que hubiera muchísimas más conexiones a la red de abastecimiento y saneamiento y, por tanto, seguramente esos vertidos pues, también se podría conseguir reducirlos. Recordar que en el año 2015 la Comisión Europea expedientó a Bergondo por un sistema de saneamiento y aquí está la noticia. Por tanto, esto sería bueno para mejorar pues, la calidad. Así que hagamos de esto pues, una lucha común y por lo menos que se envíe pues, información a todas las casas para que las personas de Bergondo pues, conozcan los derechos que tienen. Y por cierto, le voy a recordar una cosa, es que la población de Bergondo nos hace decirle y que le retransmitamos que están deseando conectarse a la depuradora y que hay una parte de esa población que lleva más de 6 meses esperando y que no han recibido contestación por parte del Concello de Bergondo. Y por cierto, también, como ustedes ya sabrán, el Partido Popular solicitó por registro ya en varias ocasiones que se convocara la Comisión de Vertidos y a día de hoy no ha sido convocada. Entonces vuelvo a transmitir aquí que por favor se convoque lo antes posible porque tenemos bastantes cosas que aportar. Pois sería unha novedade que vostedes tiveran cosas realmente importantes que aportar. Ben, recentemente a ordenanza foi modificada e non fixeron vostedes este tipo de aportación. Supoño que se lles olvidou no seu día. Eu lles comentaba o outro día. A día de hoxe existe a posibilidade, como ben vostede decía agora mesmo, e está previsto xa no Regulamento Xeral de Recaudación e a Lei Xeral Tributaria se o prevé e o fraccionamento ten que ser solicitado e vai a xerar intereses de demora.
Por certo, non é o Departamento de Servicios Sociales quen terá que facer eses cálculos, sino que será o Departamento de Tesorería e de Intervención, como xa se ten feito en algunha outra ocasión. E lles comentaba que moitas veces o custo maior son as ampliacións de rede, e son obra particular, e entonces aí xa non entramos, non? Polo tanto, a día de hoxe é factible e é posible o fraccionamento, hai que solicitalo, e así se pode facer. Que a xente non o saiba, bueno, a xente se lle explica e a xente cando pregunta se lle informa. Eu lle dixen outro día que sí que é certo que, bueno, que a partir de agora podíamos añadir pois nas cartas que se están enviando, sobre todo agora mesmo, para que a xente se conecte, pois un parágrafo máis con esta información, e que eso me parecía boa idea. Pero non modificar unha ordenanza que non ten que ser modificada. Acabamos de modificar outra, según vostede, por unha cuestión menor, pero na que realmente sí era necesario modificalo, e non nesta. E mire, as noticias que salen na prensa a veces hai que lelas un pouquiño máis polo fondo ou incluso preguntar. No 2015 non se expedientou ao Concello de Bergondo por ningunha cuestión, senón que a Unión Europea expedientou o Reino de España, e neste caso, que ademais ten as competencias de saneamento delegadas na Xunta de Galicia, sería a Xunta de Galicia por non ter saneamento nun núcleo de máis de 2.000 habitantes, en aquel momento como era Gandarío. Invito ya que vostede mire a ver en onde está o expediente sancionador ao Concello de Bergondo no 2015. Non existe. As publicacións ás veces hai que ir un pouco máis a fondo ou incluso esperar as respostas, porque estou convencida de que nós en aquel momento tamén respondimos, xa lle digo. Polo tanto, o noso voto, igual que outro día, vai a ser en contra, non porque estemos en contra de informar a xente de que existe a posibilidade de fraccionamento e a reducción do 50% a día de hoxe xa por unha cuestión, e como vostede di, que ademais pode facilitar que a xente se conecte á rede de saneamiento, pero non vamos a propoñer que se faga un cambio na ordenanza. Se non lle importa, poulle contestar. En canto que vostede di que cousas importantes que aportar o Partido Popular ten poucas, exíjolle que teña bastante máis respeto, porque no momento en que nos sentamos aquí estamos legitimitados para facer propostas, porque para eso nos votaron a población de Bergondo. Por tanto, é unha falta de respeto non a nós, senón a xente que votou o Partido Popular. Igualmente lle podría decir das faltas de respeto que fan vostedes faltas de respeto, sesión plenaria non houve ninguna. Contra o grupo de goberno. Continúe. De todas formas, como lle decía antes, consideramos que se algo non aparece dentro dunha ordenanza non se ten por que entender que iso é así, porque se unha persoa de Bergondo acude á páxina do Concello e descarga dita ordenanza non lle vai a aparecer, por tanto, como vai saber que ten dereito a eso? Asegúrolle que a xente de Bergondo descoñece que ten este tipo de axudas, porque nós fixemos unha reunión fai pouco con persoas de Gandarío e non coñecía absolutamente nadie. Por tanto, considero que se necesita moitísima máis información en canto a este tema. Por suposto que enviando unhas cartas ás casas, que é o que nos pedimos, vamos a arranxar moitísimos dos problemas, porque así coñecerán, e poderánse asustar, pero se non se modifica a ordenanza estaremos igualmente no mesmo problema. Ben, ten a palabra a concelleira non escrita. Vale, bueno, yo creo que quedó bastante claro que la ley prevé el aplazamiento de cualquier obligación con la Administración, que hay un trámite laborioso e importante. También es verdad que la mayor parte de la gente no se lee las ordenanzas de cabo a rabo. Y también, como decía el otro día, como miembros de la Corporación Municipal estamos obligados a informar a la población de todo lo que puede y no puede hacer con el ayuntamiento. Y si no lo sabemos, tendremos que informarnos nosotros también. Nada más. Ten a palabra a voceira de Veciños de Bergondo. Pues mire, todo lo que sea bueno para los vecinos creo que tenemos como mínimo que estudiarlo y que valorarlo. Efectivamente, en la comisión informativa nuestro voto fue abstención, pero teniendo en cuenta ese detalle y la intención última de la moción del Partido Popular, que es que se facilite, se informe, y pues efectivamente, si está la Ley General Tributaria, pues los particulares pueden acudir a ella. Pero yo no creo que tampoco sea
tremendamente nefasto que aparezcan en esta ordenanza, incluso la remisión a la Ley General Tributaria, simplemente una remisión. Y aunque solo sea por ese detalle y un apartado que diga fraccionamiento, pues el vecino podrá decir, pues aquí hay otra ley distinta a esta, tendré que buscarla y tendré que enterarme. Porque igual no tenemos la garantía suficiente de que los empleados de la empresa, en este caso Viacua, informen al vecino de la posibilidad de fraccionamiento. Entonces, en este caso creo que debemos de apoyar la moción del Partido Popular. Muchas gracias. Ten a palabra o vocero de Anova. Ben, entendemos que se o fin é facilitar información á veciñanza de Bergondo sobre as posibilidades de reducción de fraccionamento, perdón, das cuotas, ou non só nas cuestións que atinxen a esta ordenanza, senón a outras. Se o que se persegue é eso, pois evidentemente se pode facilitar no sucesivo pois maior información nese sentido, a través da web ou a través das próximas cartas que se envíen aos veciños aos que instamos a que se conecten, pero para iso non fai falta ninguna moción e non fai falta tampouco modificar a ordenanza, porque teríamos que facer absolutamente en todas as ordenanzas para introducir ese párrafo. Entón, bueno, como rogo está ben, como moción, pois non, o noso voto vai ser desfavorable. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Por lo tanto, bueno, queda rexeitada a moción. Punto número 8 é a dación de conta das resolucións da alcaldía. Para este pleno damos conta da 61 a 134. 9 asuntos urxentes. Algún grupo ten algún asunto urxente que plantexar? E o punto número 10 son os rogos e preguntas. Temos pendente de responder do pleno anterior as preguntas do Partido Popular. Non sei se as ten aí e quere facer lectura delas ou... Vale. Cal é o horario de traballo do tenente alcalde, que é o único que non aparece actualmente publicado na web? Bueno, pois, en canto a isto, dicir que no Concello de Bergondo hai 4 tenentes de alcalde e os que teñen dedicación parcial teñen informados dos seus horarios por unha cuestión de compatibilidade. Se a súa pregunta vai polo primeiro teniente de alcalde, lle lembramos que é unha dedicación exclusiva, pois igual que pode ser a miña, da alcaldesa, de moitos alcaldes, que altos cargos ou conselleiros. Eu, a verdad, que estuve intentando atopar horarios na páxina web de algún deles e non o vin atopado. Pois, normalmente, a dedicación exclusiva non ten horario, ou o mellor o ten, pero son as 24 horas do día. Bueno, entendo que de todas formas debería aparecer na web do Concello determinadas horas, pero non por nada, simplemente para facilitar a xente e que sepa que horarios ten para, pois, que sepan tamén cando se pode haber reunir con ele. É que non son o mesmo os horarios, e nós así tamén o definimos, os horarios dos concelleiros, dos horarios de atención ao público. E os horarios de atención ao público, por eso habitualmente pode haber un horario de atención ao público nun día determinado, ou por unha cuestión incluso moito máis cómoda, pois tamén unha cita previa. E hai que distinguir bastante, lóxicamente, a atención ao público non é o horario de traballo, como pode supoñer. Na convocatoria de contratación dunha tractorista aparecen dúas incoherencias. Por un lado, que na solicitude dice que se pode realizar a partir dos 16 anos e pídese a súa vez un carné de conducir. E por outra parte, nas instancias do Concello, só se pide un certificado de escolaridade, mentras que no BOP se pediría un certificado de escolaridade e o carné de conducir a clase B. Porque non se sanaron no seu momento estes errores? Agora mesmo a persoa xa foi contratada, pero... Ben, no referido ao requisito de ser maior de 16 anos, resulta obvio que para ter o carnet de conducir hai que ter cumplidos os 18.
Por lo tanto, para poder presentarse esa oferta en concreto é preciso reunir os 3 requisitos: maior de 16, carnet de conducir e certificado de escolaridade. Non é contradictorio, aínda que sí que entendo que poda ser unha obviedade, non? En todo caso, unhas cuestións son as bases xerais en donde a calquera con 16 anos podería entrar con permiso paterno a traballar e en cambio sí que neste caso, claro, non podería con 16 anos pois ter. Por lo tanto, non é un erro. E despois, nas bases reguladoras publicadas no BOP, no tabuleiro de dictos e na página web aparecen claramente os requisitos de obrigado cumprimento, pois o DNI, o carnet de conducir, o certificado de escolaridade. Na instancia se enumeran os documentos, fotocopia de DNI e títulos exixidos no apartado C, cando debería, é certo, dicir C e D. E a todos os candidatos se lles informou dos documentos obrigatorios e que foron exixidos. E na instancia pois, hai un espacio para engadir calquer tipo de documentación que non apareza, non se subsanou, porque o proceso de presentación de instancias rematou o 24 de xaneiro e todas as instancias foron perfectamente formuladas sin que ninguén quedara excluído por esta cuestión. De todas formas, para futuras ocasións, considero que se volven a ocurrir isto, se encontra algún tipo de error, sí que deberían de subsanarse para que non haxa incoherencias. Cando son erros, efectivamente, hai subsanación de erros, que non é a primeira vez que pasa e seguramente seguirá pasando, sí. Levamos esperando polo reglamento de vertidos pois máis dun ano. Cando estará redactado, que medidas se estarán tomando con aquelas persoas que ao non estar conectadas ao alcantarillado pois causan vertidos dañinos para o medio ambiente? Bueno, o regulamento contamos con que este listo próximamente, xa sei que probablemente non lles guste a resposta, pero non lles podo dar unha fecha aproximada. Pero mire, non todos os veciños que non están conectados ao saneamento causan danos ao medio ambiente. Non, claro que non. Claro. Entón, hai que especificarlo. Nos casos que é así, pois se iniciaron expedientes sancionadores e se van a iniciar algún máis. Claro, pero nos aquí xa falamos directamente daquelas persoas que ao non estar conectadas causan, nos referímonos a quen causan vertidos, obviamente non a quen non o fan. Que pronto levamos esperando un ano, entón esperemos que pronto sea nun mes, 2 meses. Sí. Medio Ambiente notificoulle á alcaldía que tiña que... Bueno, nós temos as preguntas tamén deste mes, entón se quere... No, bueno, por unha cuestión formal, claro, lle estamos dando primeiro resposta ás preguntas porque además debemos esa resposta, pero... Entón se queres as que tal, despois as facemos. No marxen esquerdo da playa de Gandarío encóntrase un tubo desde fai moito tempo que desprende malos olores e ademais é perigoso para os bañistas e as bañistas porque está por encima da area e ademais, como vostede ben sabe, pois está en mal estado. Cando se vai proceder ao arreglo deste tubo? Pois está posto en coñecemento de Costas e estamos estudando pois todavía diferentes opcións, ou ben mellora, modificación do trazado ou incluso eliminación. Todavía estamos pendentes de que nos den a mellor opción. De todas formas, isto leva anos. É un problema de malos olores, vertidos e demais que leva moitísimos anos e co problema que nos estamos encontrando agora mesmo coas praias debería ser solucionado xa e non esperar tanto tempo. É un tubo de pluviais. É un tubo de pluviais. Realmente, sí. O problema é que, efectivamente, estarían conectadas fecais, cuestión que, efectivamente, depende do Concello de evitar que co saneamiento que vayan as fecais a ese tubo. E cuestión a maiores diferente é se agora é convinte manter un tubo de pluviais no areal, porque é un tubo, bueno, pois que é de hai moitos anos e de feito que sería unha cuestión que a día de hoxe xa non estaría autorizada. Por iso lle digo que se está mirando agora no momento de arranxalo ou non arranxalo e incluso ver a posibilidade de quitar. Pero que non pode ser que estén mirando iso anos. Este mes, bueno, non foi este mes porque estas foi o mes pasado, sí. Este mes, o mes pasado, tuveron a primeira reunión para constituir o Consello de Relacións Veciñais que xa tiña que estar formado no mes de agosto do pasado ano. Por que non se invitou a ningún grupo dos que estamos aquí na oposición a participar, cando no artículo 19 di que estaría integrado por unha persoa representante de cada un dos grupos da oposición? Obviamente, vostedes van a estar representados, como ben di vostede, que ademais aparece no artigo 19. E esa reunión que tivemos foi para informar a asociación sobre todo o contido do título 3 do Regulamento de Participación Veciñal, que tamén, ademais, en breve se lles solicitaría que designasen a un representante. Igualmente o temos que facer con vostedes, se lles enviará un escrito para que designen representante unido aos representantes designados polas asociacións, virá a pleno e formalmente se constituirá o Consello. Se vostedes fan reunións para informar as asociacións que os partidos políticos, que tamén temos que ter representación, non estemos ali,
é un signo de que é un goberno un pouco ditatorial, porque o normal é que estemos todos os representantes, tanto veciños como Cando o Concello convoca as persoas dos partidos asociacións, de verdad políticos. vostede me está dicindo que convoque tamén Se para crear- os partidos políticos nunha cuestión na que estamos informando as asociacións? Pois estou esperando a que vostede tamén nos invite pois algunha reunión que fai o Partido Popular, ou entendo que aí non nos teñen que invitar a nos. É diferente, vostedes están facendo unhas reunións para crear un Consello de Relacións veciñais. Sí, e Por estamos tanto, estamos informando as asociacións. Por tanto, estou falando eu agora vostede- mesmo, respecto aos turnos de si- palabra. respete tamén vostede, que non solicitou un novo turno. Si vostedes queren reunirse coas asociacións, terán que facer vostedes tamén as súas reunións con elas, señora concelleira. Se vostedes- É que é así. Se vostedes fan unha reunión para constituir un Consello de Relacións Veciñais onde todos os partidos políticos da oposición temos que ter unha persoa representante, nós temos que estar tamén presentes. Non teñen que estar porque estamos presentes falando, nunha reunión previa. Señora concelleira, estarán vostedes... non estamos falando estarán dunha reunión do vostedes- PSOE ou da Nova particular, estamos falando dunha Non había representantes da Nova e do PSOE, eran concelleiros que levan do ramo correspondente, que nin siquiera nos reunimos todos os concelleiros, nin nada polo estilo, nin todo o partido, nin xente que non era un representante institucional. Moi Claro, ben. é que esa cuestión, cando estea realmente constituído e se convoque formalmente o Consello, por suposto, porque ademais xa non hai dúbida ninguna, que teñen que vostedes estar presentes. Pero vamos, pois non será que non temos feito reunións con algunhas asociacións para comentarlles como teñen que presentar as subvencións municipais aconsellando para que non se cometan erros, etc. Pois é unha cuestión informativa. Por un lado, parece que están vostedes desexando que non informemos ou lles Non, molesta. todo o contrario. Molesta. Estamos Lles invitándoles molesta. a que nos deixen participar. Bueno, pues... Gustaríanos saber por que o mantemento de aceras e iluminación son competencia do Concello. Non se levou a cabo ninguna acción no tramo nacional sexta que pasa por Guísamo, Viso e Cortiñán para mellorar a súa seguridade vial, así como arreglo na maioría de aceras do Concello que teñen baldosas rotas ou levantadas. Pois miren, canto ás beirarrúas e iluminación na Nacional Sexta, temos acometido diversas obras de reparación de beirarrúas nos últimos anos. En Guísamo, de feito, a última está feita estes días en Cortiñán. En canto ás obras de iluminación, deberían vostedes saber que o proxecto de mellora en Guísamo e Raxás foi aprobado no pleno do 27 de novembro de 2014 e vostedes estiveron presentes na mesa de contratación. Pero, bueno, xa vexo a atención ao mellor que están prestando nas mesas de contratación. Porque cando me fai esta pregunta, que de verdade, que non entendo. Pero, bueno. Ou polo menos nos termos nos que se fai a pregunta. Efectivamente, eu no 2014 non estaba na mesa de contratación. No, a mesa de contratación acaba de ser agora. A última mesa de contratación. As mesas de contratación en donde foi a iluminación de Raxás e Guísamo estaban presentes vostedes. Sí, pero esas actuacións tiñan que facerse moito antes, non agora. De todas formas, Non comunícolle... agora. Está aprobado o 27 de novembro de 2014. No pleno, precisamente nun pos adicional. E está executado ahora, e se vai pouco a pouco. Entendo que o mellor vostede o que pretende é que fagamos un cambio integral, así, incluso saltándonos os procedimentos de contratación, pero bueno. No, pero un pouco máis de agilidade, si de todas formas comunícolles que unha boa noticia que considero que para Bergondo, tamén para todos e todas os que os nos sentamos aquí e que loitamos e nos reunimos con diferentes persoas para mellorar a situación da Nacional Sexta. Que está prevista a construción da rotonda entre a Nacional Sexta e a C164, pois xa o sabemos todos, pero vanse instalar semáforos tanto en Guísamo como en Cortiñán, e iso é algo que considero que é bo. O PP de Bergondo puso no seu momento unha denuncia ante Medio Ambiente polo tema do teso de Valdomir, e comprobouse que os nosos argumentos eran válidos e que efectivamente se encontraba en mal estado. Fai uns días vimos en redes sociales que se limpiaría esa finca propiedade do Concello na cal se encontra dito árbol. E nos alegra que realmente eso sea así, de que se vai a facer esa limpieza. Pero cando se vai a proceder a limpeza?
Mire, a súa denuncia posta en medio ambiente ao final non sirve para adiantar nada. É dicir, os plazos habitualmente os marcamos nós e non los marcan tamén as outras administracións. No seu día tiñamos unha autorización da Xunta para poder sanear a árbore, pero xusto nesa semana se produciron, cando chegou a autorización, se produciron máis danos cos temporais de primeiros de mes, de primeiros de febreiro. E ante esta situación se volveu a solicitar unha autorización á Xunta con un anexo actualizado do propio día. E esa nova autorización todavía non chegou. Vale, nunha nota de prensa vostedes din que hai impedimento para acceder á parcela. Non sei que impedimento hai, se me podría decir? Impedimentos varios en canto á maleza, que tamén estamos intentando solucionar. Canto a maleza sí que entendo, porque a finca está bastante mal, Sí. porque no 2013 non houbo ningún impedimento para poder acceder con un taller de sardinería. Tamén é certo que ese taller de sardinería pois facíase con fondos da Xunta. Con fondos da Xunta que non son dos concellos, que son da Xunta. Sí. Que son da Xunta e que non teñen nada que ver cos concellos. E como, No. os pon a Xunta, xa parece que non ten nada que ver e que non son os fondos aos que temos dereito os concellos. Pois aí me refiro unha vez máis. Non saque de contexto que eu estou a dicir, porque non estou a dicir non nos saque eso. vostede de contexto cando está agora dicindo que é un obradoiro feito pola Xunta como se efectivamente eso non fose co Concello de Bergondo. Ben, Simplemente a continuación, dicen que hai fondos de todas de formas, iso. por unha cuestión formal, señora concelleira, as preguntas son rogos e preguntas e non dan lugar a debate, polo tanto, faga vostede a pregunta Sí, e lle dou a resposta. Desculpe, sabes o que lle molesta? Non me molesta en absoluto, Nada, último. pero por unha cuestión formal. Vale, simplemente aproveitar para decirlle que tampouco lle boten a culpa ao Partido Popular, porque agora mesmo ninguna das dúas persoas que estamos aquí pois formábamos parte del, cando creo que Juan Fariña no seu momento sí que apoiou unha lista do Partido Popular con isto, e vostede creo que estaba no Partido Socialista. A última pregunta, De que xa, me de fala? cando se van a De que executar? me fala? De que me fala? Falolle ahora mesmo do Pazo de Valdomir. Sí. E falolle de cando se fixo, De cando pois, se fixo? de cando De se cando se fixeron fixo. esas obras Aprobado- en Valdomir. Aprobado un plan parcial aprobado polo Partido Popular directamente, Sí, en donde ni pero siquiera eu ningún formaba de nós parte do estábamos eu tampouco, formando señor. parte dese Eu Partido tam- Popular, eu nin tampouco- estábamos en listas, nin No. absolutamente Eu en cambio nin absolutamente nada. No, eu incluso E eu non tampouco, considero tampouco que fíxese. se fixera ben, eh? Ah, vale. A última Perfecto. pregunta, cando Sí. se vai executar as obras da segunda fase de seguridade vial de San Paio e por que aínda non se realizaron? Hombre, pois será porque todavía non hai un proxecto aprobado. No seu día, non sei se vostedes, como non estaban aquí, ao mellor non coñecen a historia da segunda fase da estrada de San Paio, os informes paralizaron ese plan, os informes de patrimonio, os informes botánicos, etc. Coido tamén que deberían preguntar vostedes aos seus compañeiros que tiveron a responsabilidade tamén na Diputación na pasada legislatura, tamén é un cúmulo en xeral, que a pesar de terse solicitado por activa e por pasiva, incluso con mocións tamén presentadas aquí no Pleno de Bergondo e trasladadas, non se fixo nada. Eu quero pensar que é técnicamente complicado e que por eso van pasando as diferentes corporacións e isto non será solucionado. Aínda así non nos resignamos e imos seguir pelexando pola mellora da estrada agora nese punto que sigue sendo moi conflictivo. As preguntas para este pleno son as seguintes. As luces da pista de fútbol que está ubicada detrás do edificio do Concello están encendidas durante toda a noite. Rogamos que se proceda ao seu apagado durante as horas que non hai actividade. Non están encendidas toda a noite, teñen un reloxo e se apagan ás 23 horas, ás 11 da noite. Se algunha vez estivo encendido hasta máis tempo, pois probablemente sería por un fallo eléctrico ou un fallo do propio reloxo. Sí, bueno, nos pasaron fotografías que sí que efectivamente estaban encendidas máis tarde, pero se ven así, pois queda arransado. Os contratos menores que corresponden ao último trimestre non están aínda colgados na web. Rogamos que se suban o antes posible. A ver, por unha cuestión tamén unha aclaración, non hai unha data obrigada para a publicación, para a publicación na web. E, de feito, si decir que somos dos poucos concellos que os estamos publicando e se vai facendo segundo a carga de traballo vai a permitindo. Lembro que
obviamente non a xente que entra nas súas casas, pero que vostedes si teñen acceso a todos eles mes a mes e que seguiremos subindo como así nos lo recomenda a lei de transparencia, pero xa digo, a carga de traballo é importante e xa digo, e repetir, hai moi poucos concellos en toda a provincia de feito que os estén publicando. De todas formas, fagan o antes posible, porque precisamente este rogo ven dado por persoas do Concello que me trasladaron esta queixa. A eliminación do talud que está derrumbado na carretera de Fiobre hacia o CEPAP e que está presente desde fai máis de 2 meses. Bueno, vostede creo que xa o coñece. Sí, pero bueno, chamarlle talud me parece unha exageración, vale? É un pequeno ribazo que sí que é certo, que ademais non causa molestias aos usuarios do CEPAP, e tamén o temos constatado, porque non é por donde suben e baixas, sino que é polo outro lado da vía. Aínda así, a estrada se ten que limpar e lle imos comunicar ao dono da finca que ten que ter os cuidados necesarios para que non volva a caer restos á vía pública, vamos. Nos reunímonos esta semana con persoas do CEPAP e transmitíanos todo o contrario, que sí que está causando molestias, porque unha persoa que ten mobilidade reducida, non sei se viu como está últimamente, pero que é moito máis, está ocupando máis parte da vía. É un pouco complicado pasar por esa zona con silla de rodas tendo que transitar pola metade da vía. A parte, dixéronos que vostede lle prometera nunha cena que houve en Navidade nese centro que se iba a arranxar o problema. O problema leva case 2 meses, entonces vai sendo hora de que se arranxe, porque non sí que consideramos que está supoñendo un peligro. Non está, pero bueno. Despois, as limpeza das cunetas de Mariñán, en concreto, se quere digolle o número das que lle falo, están diante do número 21, están bastante mal. Entón, se poden pasarse por ali a limpialas, agradeceríamos. A limpeza do lavadeiro e da fonte, que están situados no camiño da fonte en Armuño, que na fotografía xa poden ver que nin siquiera... Sí, xa estamos con ese tema. Por certo, dime os veciños desa zona que se os vai recibir vostede algún día, porque presentaron por registro unhas demandas para poder reunirse e que non lles contestaron. Algúns veciños desa zona estiveron esta semana reunidos co concelleiro de servicios e efectivamente teñen pendente unha cita comigo que, por suposto, si pode ser a semana que ven, seguramente estarei reunida con eles. Non é necesario que lla trasladen a vostede, nin que vostede a solicite aquí. Bueno, son parte da corporación, por tanto, os veciños teñen o dereito de poder falar comigo e transmitirlle o que queira. Mellora de iluminación na zona de Bergondiño despois da Fonte Fría. Cantas preguntas? Cando van terminar as obras do Parque de Moruso? Pois todavía están pendentes de facer un acceso e de preparar un peche. Non podemos todavía precisar data concreta porque nos faltan todavía algúns orzamentos e, será o antes posible. Pero non é unha obra rematada. Que se pretende facer nesta parcela? Foi aprobado en pleno o cambio de uso de esa parcela? Hai algún proxecto ou algún tipo de memoria técnica? Vostede saberá, si veu a pleno. Vostede é a alcaldesa, que me ten que responder. Vostede saberá si veu a pleno ou non. Entón non hai cambio de uso. Non hai cambio de uso. Hai proxecto? Non é necesario un proxecto para a colocación dun parque biosaludable. Non é necesario, entón estáme dicindo que non é necesario un proxecto para colocar un parque biosaludable? Non, señora concelleira, non. E para facer desmontes de terra tampouco é necesario ter ningún tipo de documentación? Sí, documentación, sí, claro que sí. Non me queda a mí moi claro eso, que se poden facer movimentos de terra, instalacións de aparatos... A vostede non lle suele quedar casi nunca nada claro, e ese é o problema. Sí. Hai protección de obras, entón, dentro desa obra que si que din que están a facer? Señora concelleira, é unha obra que non está rematada e é unha obra na que o que se fixeron foi colocar os aparatos biosaludables. Hai un estudio básico de seguridade e de salud? Que non é un proxecto, que é unha colocación dunhos aparatos. Bueno, pois no resto da obra se verá. Non se pode facer unha colocación de aparatos en poñer no exterior un cartel que indique que hai unhas obras. Está vostede totalmente enganada, pero non se preocupe que lle trasladaremos as súas dúbidas aos técnicos municipais. Entón vostede está me dicindo que non se necesitan adoptar medidas de seguridade para a obra, polo que estou vendo, nin que se necesita un acordo plenario para iniciar esta obra. Para poñer uns aparatos biosaludables non se necesita da súa aprobación. Ben.
tampouco seguridade de obra. Seguridade de obra. Mire, lles molesta a vostedes que fagamos cousas. Ese é o No, problema. para nada, que lles todo o contrario. Que lles molesta a vostedes que se estén facendo cousas, incluso demandas dos propios veciños, e ao final é intentar encontrarlle unha pega a todo. Bueno, pois nada, sigan vostedes nesa teima, non hai Todo ningún o problema. contrario, Non hai cantas ningún máis problema. cousas se fagan, moito mellor para todos e para todas. Xa vexo. Simplemente que cando se fagan, que se fagan con unhas condicións de seguridade, que se cumplan pois esas normativas Hombre. en canto aos espacios públicos. Tamén gustaríame que se decirlles que se deixaran de usar as redes sociais que creo que estamos pagando actualmente todos con fins partidistas e que non se califiquen a membros que están na oposición tanto de ignorantes, malintencionados ou de ter actitudes infantiles, porque creo que eso simplemente demostran que estamos ante un goberno que é antisocial é que denota que cando se utilizan eses términos hacia partidos políticos que en algunhas ocasións pues, están dirixidos por mulleres teñen incluso rasgos misóginos. Bueno, mire, xa no, señora concelleira, xa no. Mire, xa no. No. A ver, unha cousa xa é que vostede parece que nos está tomando o pelo, pero por aquí xa non pasamos. Non estou tomando. Porque, Esas mire, alusións que fixeron vostedes, eu non as fixen, Pois non se crea que é pola súa condición de muller ni moito menos. Ao contrario, pois botelle a culpa, por favor. Botelle a culpa se quere, entonces ao mellor ao seu compañeiro, e non estou personalizando, que se me entenda. Non é pola súa condición de muller, solo faltaría, tendo unha alcaldesa. Solo faltaría. Eso sí, o que non llevou a consentir e temos clarísimamente, e además é algo moi claro, cando se utilizan as redes sociais cunha cuestión partidista en donde temos cada un os nosos perfiles dos partidos políticos e cando é unha cuestión institucional. Pero se vostedes entendemos que están dando unha información falsa, seguiremos informando a xente de que é unha información falsa. Unha cuestión diferente será diferentes criterios que poidamos ter. E non se preocupe que eu sei distinguir moi ben cando é o Partido Socialista quen opina ou cando é a institución que no está facendo. Cousa moi diferente do que pode pasar por aí por diante. Se unha red social non se utilizara con fins partidistas, subiríanse a esa red pois as dúas noticias, o que opina un partido político e o que opina outro partido político. Opinando o partido O que non político, se pode facer é utilizar as redes como eu considero que están facendo que pois mal. Sí, Cal é o porcentaxe de presuposto que se invertiu no exercicio do ano 2016? Se como inversión se refire a gasto máis inversión, está aproximadamente nun 90% en adxudicación. Houbo baixas nas últimas licitacións que houbo a finales de exercicio e claro, esas baixas, pois lóxicamente xa quedan nos remanentes. É un moi bo grado de execución do orzamento. Que medidas se están tomando por parte do Concello para a eliminación da contaminación nas nosas praias e cando se vai convocar pois a comisión de vertidos da que estábamos falando anteriormente? A ver, o principal é no que nós realmente temos competencias é no saneamiento, nos lugares en donde teñen rede, en donde hai acceso. Polo tanto, seguir a facer a campaña para informar da obriga de conexión aos veciños e as empresas que todavía non fixeran a solicitude. E polo demais, pois mire, nin somos responsables nin competentes do saneamento noutros concellos, nin tampouco, e polo de agora as mareas tampouco as controlamos. E iso tamén o temos que ter en conta. Foron publicadas as analíticas fai pouco de as praias de Bergón, onde precisamente o regueiro pois xa non aparece, porque durante 5 anos consecutivos pois os resultados non foron os que tiñan que ser. Simplemente preguntarlle se vostedes saben que por non tomar ningunha medida pois na praia de Gandarío, máis de 3.000 nenos, que son os que máis ou menos soe haber pois tanto neste albergue como no outro, se poden quedar sin campamento en Bergondo, que son nenos e nenas de toda a en España. E simplemente pois eso, preguntarlle que medidas tomaron, cales... Está vostede seguro que é responsabilidade nosa? Ou o mellor realmente quen ten a obriga de saneamiento é a Xunta de Galicia, o mellor é quen o está facendo mal? Ou o mellor a obriga noutras playas e noutros sitios, noutros lugares da ría? A responsabilidade de tomar medidas para modificar esas analíticas sí que é vosa. A responsabilidade do saneamento é da Xunta de Galicia. A responsabilidade de tomar medidas é vosa. Depende. Na competencia na que lle acabo de decir. A responsabilidade de tomar medidas é vosa, senón porque o regueiro xa non aparece no listado que foi publicado.
E máis, se seguimos na mesma situación, todos os que estamos aquí sabemos que dentro de 4 anos Gandarío tampouco aparecerá. Faremos lo posible para que non sexa así, non se preocupe. Sí, pero de momento ainda están pensando o tema do tubo que está no marxen esquerdo. Tiña os teus compañeros da Xunta Sí. Que dian permiso, que non dan permiso, e levan un mes con permiso e non se enteraron aínda de nada. Pois non se Ben, preocupe que trasladaré. continuamos, por favor. Continuamos cos rogos e preguntas. Yo trasladarei. De todas formas, eses resultados son para todo 2017, como vostedes tamén sabe. A seguinte da finca municipal do Pazo de Valdomir, como xa falamos dese tema, pasamos á seguinte. Cando se vai proceder a retirar e xestionar os recursos situados na parcela de uso deportivo do polígono industrial de Bergondo? A ver, a limpeza da parcela foi contratada en novembro, que se foi notificado o día 22. Supoño que vostedes só tiveron ocasión de comprobalo. E é certo que esa previsión de limpeza era dun mes. Apareceron despois restos cos que non se contaban e que tiñan un tratamento diferente e por eso cando o Medio Ambiente nos recurí solicitamos pois máis tempo para rematar. A día de hoxe está prácticamente lista. E de feito nos terán que remitir pois o certificado que así o demostra. E se non, o que teñen que ver é pasar ao mellor onte, era un bo día para pasar, porque efectivamente, como vostedes anunciaron en prensa, se nos notificou a continuación dese expediente sancionador, do que vostedes tamén diron boa conta, pero xa digo, creo que antes de pasar a nota, o que terían que ter ido vostedes pola parcela, notarían que prácticamente non lle queda nada e non pasarían a vergonza realmente de enviar unha foto que non era de Bergondo, sino que era dun vehículo que estaba en Betanzos, cuestión que personalmente comprobei na páxina web do Partido Popular da provincia, que creo que é, e que estaba no día de hoxe. Veo que unha foto les vale tanto para un roto para un descosido, e tal mesmo que estea en Betanzos como que estea en Bergondo. A parcela, que é o importante, vai a quedar limpa estes días, porque xa digo, se vostedes o comproban, está prácticamente lista. Se ben é certo que efectivamente ten vostede razón e o periodista se confundiu O periodista do Partido Popular, claro. Vale, Sí. perdón, o periodista do Partido Popular Utilizou unha foto que non é falsa, unha foto real, pero é doutro vertedeiro que ten razón, que se encontra no concello de Bergondo, onde tamén goberna o PSOE. De Betanzos, onde efectivamente tamén goberna o PSOE. Sí que teñen razón hasta aí, pero eso non desvirtúa a noticia. O que aparece dentro da noticia é totalmente certo. O acabo de decir, sí. que se iniciou o expediente sancionador. Tampouco se pode facer ese tipo de comunicacións que fan para desvirtuar a noticia e que perda o interese. No, hombre, a ver, fotos atuais temos de sobra. Teñen de sobra, pero onte non caeron en quitar unha foto de onte para poder mandarlles entonces ao seu periodista. E o seu periodista, que o que quería era realmente facer unha chamada de atención sobre esa parcela e necesitaba un material gráfico, decidiu, pois a mellor tirar de fondo gráfico que o mellor tiña, decir, pois eso precisamente é unha falta tremenda de Non, neste caso asegurolle que foi unha acción que foi totalmente sen querer e que en ningún momento el a fixo de maneira intencionada. Penso que o que non se pode facer é desvirtuar a noticia para levala ao tema da foto, que é o que realmente interesa nos medios de comunicación, porque se eu lle pregunto se hai unha parcela pública en Bergondo que leva anos incumplendo a normativa de medio ambiente, a resposta é que sí. Que se reclamou repetidamente no pleno a limpeza desta parcela, sí. Que utiliza o Concello esta parcela para depositar pó de restos de obra, etc. Sí. Ten o Concello crédito para a limpeza desta finca dende o ano 2015, sí. Tomáronse medidas para imposibilitar o acceso a esta parcela? Non. Sí. Sí, puses unha cadena, pero pódese pasar igualmente. Eso non fai que as persoas que poidan depositar ali residuos deixen de facelo cunha simple cadea. No, habemos de poñer todo un peche perimetral, vamos. No, pero considero que sí que se deberían de tomar outro tipo de medidas. Iniciouse un expediente sancionador pola situación desta parcela? Sí. Admite justificación que o goberno local, despois de anos coa finca nesta situación, espera a apertura dun expediente para actuar? Pois ao noso entender, non. Eso non é certo.
Se iniciou xa antes de que vostedes iniciaren calquer tipo de denuncia. Levamos desde agosto de 2015 con eso aprobado e non se Me fixo reitero. nada. En que estado se encontra a RPT? Pois esperamos ter nos vindeiros días un documento para negociar. Terminará este mes o contrato. Debería de virse a pleno, polo menos haber tido máis noticias das que temos hasta agora que son cero. Antes de vir a pleno terá que pasar pola mesa de negociación, como Sí, poderá por vostedes suposto. supoñer. Pero debería de ir con un pouco máis de agilidade cando o contrato xa está rematando. Por que non aparece reflejada tanto na web como nos concellos enviados ás casas a metodoloxía dos cursos formativos? Pois mire, porque no díptico se informa dos cursos e se recolle de xeito resumido a principal información sobre eles. A denominación, as horas, a data estimada e tamén se dá conta dun teléfono e da páxina web para obter máis información. Durante estas semanas se informou presencialmente, por teléfono e por correo electrónico, todas as consultas relacionadas cos propios cursos, recibíndose máis de 500 solicitudes que foron pertinentemente informadas. E os criterios de selección están aprobados nunha resolución da alcaldía. Tanto isto como o temario ou outros datos realmente nos incorporan porque estamos falando dun díptico. Entón, por unha cuestión de espacio, ao final, pois temos que resumir. Que se den estes datos por teléfono ou correo nos fan accesibles para toda a población que sí que queren coñecelos, tanto eso como plazas, deberon de titulación, vostedes xusto obxectivos, encontrarse cas ou únicas idade. dúas persoas ás que a mellor non estaban de acordo, non lles gustaba o formato de cursos do Concello de Bergondo, porque habitualmente, e xa digo que a cantidad, co volumen de peticións que temos, é unha cuestión que funciona ben, entonces xa digo que unha vez máis me dá a sensación de que vostedes lles molesta que algunhas cuestións teñan éxito, porque incluso fomos felicitados por xente que se inscribe esperando ter a posibilidade de outros concellos se hai sitio para poder facer os cursos, porque non é algo que habitualmente se faga noutros concellos de maior capacidade que o noso. Todo o contrario, nós o que queremos é que se fagan cousas e que se fagan mellor, por eso só estamos aportando pois a nosa opinión do que consideramos que se debe facer simplemente para que en futuras ocasións pois aporten outro tipo de datos como poden ser plazos, titulacións, obxectivos ou as edades para que a xente teña máis facilidade pois para saber o funcionamento. Ni somos unha academia, nin damos tampouco títulos de FP, ni nada polo estilo. Pero hai cursos que sí que otorgan un título dentro desa formación. Ni nada polo estilo. Polo tanto, cada un tamén ao que seu. E xa lle digo, non é a idea modificar na próxima convocatoria e engadir toda esa información. Teríamos que presentar, entonces, enviar ás casas case unha enciclopedia. Hai algún avance na realización do inventario de bienes? Se está traballando, se tiveron xa varias reunións. De feito, a próxima semana ainda se siguen todavía tendo tamén reunións, pero todavía non temos un documento borrador no que traballar, e todavía moito traballo de campo. Vale, pareceme ben que teñan traballo de campo porque ata a actualidade pois tampouco se está vendo demasiado. Gustaríame tamén preguntarlle, fai uns días deixaron no meu buzón esta documentación. Eu non sei se alguén dos que se senta aquí pois a coñece, pero esta documentación viña adjunta pois con uns datos que obviamente non vou traer ao Concello de Bergondo porque creo que non os debo de traer, pero esta documentación penso que é documentación legal que ningún dos concelleiros que estamos na oposición pois coñecemos, ou polo menos eu non os coñecía hasta que os recibín. Aquí pon que isto é un inventario de bens e de dereitos do Concello de Bergondo. Se ben isto é certo, o que traio aquí, o borrador, pois non entendo por que saiu antes do Concello, nen entendo por que o tiñan outras persoas. Non existe un documento, Claro, todavía. Claro, simplemente estou dicindo que me deixaron isto no buzón. Pero vostedes que saber a quen lle deixou. Non, apareceu isto. Non sei, aquí pon que o inventario general de bienes e dereitos do Concello de Bergondo, non sei ni quen mo deixou, ni sei se isto é o que vai ser pois, o futuro inventario. Simplemente o digo por se xa o teñen ou alguén
No, existe o propio inventario que a día de hoxe temos, o inventario vello e o inventario que se foi facendo no seu día, que forma e que de feito habitualmente se trae a pleno. Entón entendo que isto non é o inventario É que non actual. sei o que é eso, señora Bueno, concelleira. pois despois se enseña Polo cando tanto, remate o e pleno. nin sei quen llo deixou. A día de hoxe, documento, de feito, o concelleiro primeiro tenente alcalde o que está tendo as reunións coa empresa adxudicataria do inventario, non temos ningún documento todavía no que se este traballando. Se lle foi pasando moita información á empresa, a información das fichas catastrais e demais, moita información que nos solicitaron, e iso foi o que se foi mandando, moita información da que xa dispón o Concello. Pero vamos, todavía non hai ningún documento. Teño curiosidade. Ben, ten a palabra, alguna pregunta máis? Ten a palabra a voceira de veciños de Bergondo. Bueno, a ver se temos un pouquiño de paz e nos tranquilizamos un pouco. A ver. Tranquila, estou... Bueno, Podo? sí, simplemente por unha cuestión formal e tamén para que conste en acta, as preguntas se foron presentadas no día de hoxe, polo tanto non daremos resposta hoxe no pleno. Se quere dar vostede lectura. Entonces, que o deixamos? Xa nos lemos ou que? Bueno, eso xa como que en acta poden constar, pero bueno, xa digo, por unha cuestión formal, ademais, incluso se outros concelleiros se molestan en presentar coas 24 horas de antelación mínimas, pois lóxicamente tamén por unha cuestión de coherencia, pois temos que darlle lle damos resposta, se vostede as quere ler. Sí, pois deixamos. Quedan para febrero. Ben, non, mas hai algunha que entendo que é repetida e que sí que un pouco por lo que limpo riba e efectivamente se podría dar contestación, pero hai outros que necesitan de documentación que hai que mirar. Ben. Algún rogo pregunta máis? Ben, pois levantamos a sesión. Te vas preparando lo del pos. Alguén do público quere manifestar